A favor temos a Orfas Parrots e en contra a OIS Xallas 1. Así que nada, damos comezo xa coa exposición a Orfas Parrots. Hoxe estamos aquí, eu chamome Arón e veño co meu colexo a representar a tese a favor de por que o turismo masificado en Galicia é un problema. Nos creemos que este fenómeno real é un problema bastante serio tanto para o noso medio ambiente, para os nosos espazos naturais, as nosas vilas e tamén para a convivencia entre estes turistas, estes peregrinos e os nosos veciños e vecinanza. Nos últimos anos, Galicia converteuse nun foco de atracción turística, atraendo a milleiros e milleiros de turistas ás nosas vilas, rúas, cidades. Nos creemos que este fenómeno en masa non trae moitos beneficios, senón problemas, como pode ser o lixo, porque moitos destes turistas veñen ás nosas vilas e ás nosas cidades a ensuciar, como podemos ver neste artigo da Voz de Galicia, do 25 de xullo de 2024, onde os turistas deixaron a vila de Sanil chea de lixo. Tamén, por outro lado, outro argumento é a degradación das infraestructuras, que tamén ven da man todo o lixo, porque ensuciar as nosas rúas, as nosas vilas, as nosas cidades tamén é unha forma de degradación destas mismas. Moitos turistas veñen ás nosas vilas e ás nosas cidades sen ter en conta o sentimento que hai a eses patrimonio cultural que temos aquí, como podemos ver na seguinte noticia, onde 3 turistas colleron, despois de acabar o Camiño de Santiago, colleron e pintaron unha pedra na Praza do Obradoiro ca seguinte frase: aquí acabamos el Camino de Santiago e empezamos el nuestro. A verdade é que é un caso lamentable para a imaxe destes turistas na capital de Galicia. Tamén nos gustaría engadir que a chegada de moitos turistas de países ou territorios con máis poder adquisitivo que o noso fan que as produtos locais, as consumicións de por aquí elevan os seus prezos moitísimo, e isto fai que moita xente local teña que desplazarse kilómetros e kilómetros para ter que comprar os seus bens ou poder consumir as súas consumicións que tomaban diariamente por culpa destes turistas que fan que os prezos aumenten e que fan que os prezos aumenten, xa que ven de países con máis poder adquisitivo, os locais máis que nada aproveitase de eso para obter maiores ganancias e subir os prezos. Eu creo que hasta aquí a nosa tese a favor. Eu despídome e dou paso a seguinte tese. Gracias pola súa atención. Damos paso a Xallas 1 a exposición. Santiago, o meu veciño, é unha das moitas persoas que axuda, que contribúe en amosar as nosas culturas e tradicións, neste caso a través do seu pazo en Cícere. Moi bons días, xurado, público, equipo a favor. Eu son Lorena Porteiro e xunto ao meu equipo IES Terra de Xallas 1 presentamos, formado por Alba Porteiro, encargada da reputación, Sofía Sande, encargada da conclusión, presentamos a nosa postura totalmente en contra sobre a afirmación plantexada. A masificación turística non é un problema en Galicia.
Pois ben, gustaríame comezar por analizar a afirmación deste debate. Centrémonos na palabra masificación, porque que é a masificación? Pois ben, a Real Academia Galega, segundo a Real Academia Galega, define masificación como a presenza dun número excesivo de persoas nun lugar. Para defender a nosa postura en contra, presentamos a nosa propia tese. O de fora axuda o de dentro. E con esta tese queremos decir que as persoas que veñen de fora achegan novas perspectivas, coñecementos e man de obra, o que pode dinamizar a economía, mellorar os servizos e enriquecer a diversidade cultural. E para soster a nosa tese, baseámonos nos nosos tres argumentos. O primeiro, argumento de actualidade. Aínda que o turismo en Galicia se viu aumentado nos últimos anos, especialmente polo Camiño de Santiago, este aumento non foi considerado masificación, xa que non é comparable con outras zonas de España ou Europa. A situación actual en Galicia demostra que o turismo é sostible e que os efectos negativos da presenza turística, como o encarecemento da vivenda, o colapso de infraestructuras ou o deterioro ambiental, non serán de forma preocupante. E non, a masificación turística non é un problema en Galicia, e para demostrárvolo mencionarei brevemente a nosa evidencia. A evidencia do AITG, Área de Estudos e Investigación do Turismo de Galicia, da que vos falará a miña compañeira Alba. Explicará esta gráfica cos datos máis recentes da demanda turística. Continuaremos co noso segundo argumento, o argumento económico. Dende o punto de vista económico, o turismo en Galicia, aunque é unha actividade en crecemento, pero que non chega a nivel de masificación, como para xerar os efectos negativos graves. Pola contra, representa unha fonte de ingresos clave para moitos dos sectores galegos, axudando tamén a repoblar as zonas menos coñecidas de Galicia e creando emprego sen provocar un encarecemento do custo de vida ou unha dependencia excesiva deste sector. Para soster este argumento, presentamos a nosa evidencia do INE, Instituto Nacional de Estatística, no que vos falará a miña compañeira de diferentes cifras que destacan no ámbito económico de Galicia. Continuamos con o noso terceiro e último argumento, o argumento cultural. Dende unha perspectiva cultural, o turismo en Galicia ten un impacto positivo, xa que apoia o valor da nosa cultura, axuda na recuperación do patrimonio e na difusión da cultura, sen provocar saturación dos espazos culturais. Para rematar, recordareivos a nosa tese. O de fora axuda o de dentro, e os nosos tres argumentos. O primeiro, argumento de actualidade. O segundo, argumento económico. E o terceiro, argumento cultural. Antes de marchar, non quixera despedirme sen agradecerlle ao meu veciño Santiago e ao resto de persoas por darlle visibilidade á nosa cultura. Moitas grazas. Boas a todos, chamome Iker, veño en representación do Colexio das Orfas, en concreto o Orfas Parrots, que é o noso grupo. E nada, viña a refutar o que dixo o presente grupo, o IES Xallas. Vou xirar en torno a un argumento que deron e é que producen man de obra. Perfecto, producen man de obra, pero esa man de obra é temporal, é dicir, son traballos de tempada. Que quero dicir con isto? Por exemplo, os hoteles ou, mellor, os restaurantes. Estos restaurantes, por exemplo, sempre buscan todos esos camareiros, todo ese persoal, pero sempre busca en tempada alta, nunca buscan en tempada baixa. Que quero dicir con isto? Que se son traballos de tempada achegan man de obra temporal, cousa que non é moi beneficioso que digamos, tanto para as persoas involucradas como como as persoas involucradas. Que quería dicir tamén?
que estos traballos normalmente son moi mal remunerados, son moi mal remunerados, estos teñen unhas condicións pésimas de traballo. Hai exemplos que din que traballan 12 horas cobrando 1.000 euros. Eso é unha barbaridade. Cando hai o tempo de traballo legal son 8 horas. Quería dar o exemplo dun youtuber que se chama O Chocas, que afirmaba que os peores momentos que sofreu foi cando traballou na hostalería. Traballaba 14 horas a pé de playa con tropecentos mil grados, o sea, como 30 grados, era infernal, sen duda. Que quero dicir con isto? Que estos están mal remunerados, sen duda, condicións pésimas de traballo. Por tanto, esa man de obra é inútil, prácticamente. Por outro lado, quería falar un pouco do argumento cultural, da axuda da recuperación da cultura, que tamén mencionaron. Bueno, antes de nada, vou a darlle paso. Podes dar exemplos deses traballos que comentabas antes? Sí, sin problema. Exemplos: recepcionista de hotel ou limpiadores de hotel, casi que mellor, camareiros, os que están na barra, bueno, eso tamén considerase camareiros. Sí, todos esos traballos. Contestei a tua pregunta? Bueno, gracias. Nada, a axuda da recuperación da cultura. Estos non nos benefician para nada en temas de recuperación de cultura, xa que veñen xente moi estranxeira. Estos diferen na nosa cultura. Por qué? Porque traen cultura de fora, traen as súas costumes, isto non nos beneficia, acabase perdendo. Hai un problema en Galicia, por exemplo, do emprego do idioma, e isto ven todo relacionado xa con épocas antiguas, como cando viñeron os casteláns e invadiron Galicia, os séculos oscuros. Con isto que quero dicir? Que últimamente se está levando moito o castelán, que non deixan de ser xente de fora, non son galegos, e entón deixan de falar o idioma. É un problema enorme. De feito, saleu un estudio que di que agora en Galicia xa se usa máis o castelán que o galego. Eso é un problema, vamos, porque eso, por exemplo, en outras comunidades como Cataluña ou como País Vasco, non sucede. O deterioro cultural non é un problema. Bueno, eu creo que sí que é un problema bastante grave. Por qué? Porque non deixan de ser as nosas costumes de todo nós. Nada disso. Nada, xa está, un saúdo e eso. Moitas grazas pola intervención. Damos paso a Yeshaya Sun. Por suposto, todos e cada un dos turistas que veñen a Galicia estragan as nosas infraestructuras e son os causantes de miles e miles de problemas acústicos en Galicia. Moi bons días, eu son Alba Porteiro e posicionámonos na postura totalmente en contra. Gustaríame comezar refutando algunhas das cousas que dixo o equipo a favor. Xa que dixéchedes que nos últimos anos milleiros de turistas están a estragar Galicia. Na nosa evidencia, nesta gráfica, vemos que non se presenta masificación actualmente, polo tanto, non entendo que problemas está a causar. Despois falades de que Samir está cheo de lixo, pero como sabedes, os turistas non veñen todo o tempo ao longo do ano. Que credes que durante ese tempo deixa as nosas rúas cheas de lixo? Despois, os despois do patrimonio. Pero, ca chegada dos turistas, son os que fan que os galegos invistamos no cuidado dos nosos patrimonios e demais cousas. Para iso vou recordar a nosa tese.
O de fora contribúe, o de fora axuda no de dentro. É o noso argumento, o argumento 1, argumento da actualidade, que o turismo en Galicia, aunque experimente un crecimento nos últimos anos, aínda non está considerado como masificación, xa que non é comparable como con outras zonas de España, como podedes ver. Na actualidade, está demostrado que o turismo en Galicia é sostible e que os efectos negativos da presenza turística, como o precio das vivendas, o colapso das infraestructuras ou os demais problemas que no o equipo a favor, non se dan de maneira preocupante actualmente. Este argumento está respaldado pola nosa evidencia rigurosa formulada pola Xunta de Galicia, extraída da AEITG, Área de Estudos e Investigación do Turismo de Galicia, da que presentamos esta gráfica para mostrarvos os datos máis recentes do verán 2024, onde podedes ver que Galicia, como ben expliquei, non presenta un número elevado de demanda turística. Polo tanto, señoras e señores, non hai masificación. Argumento 2. Argumento económico. Dende o punto de vista económico, é un piar fundamental o turismo para moitos dos sectores galegos, axudando tamén a repoboar as zonas en decadencia de Galicia. Sí? Consideras que o ensuciamento das calles de Galicia temporales non supón un problema? Por suposto que non, xa que hai moitas persoas que xa se dedican a traballar niso. Non me estou referindo a iso. Vostedes están a botar a culpa aos turistas. Eu o que estou defendendo é que non hai turistas sempre ao longo de todo o ano. Falemos tamén da cantidade de emprego que xeran. Todo isto sen provocar un encarecemento do custo de vida ou dunha dependencia excesiva deste sector. Ademais, o turismo axuda a que investamos nas nosas infraestructuras, como ben dixo ao principio da miña intervención, nas estradas, na rehabilitación de espazos e de patrimonios, beneficiando así a xente que ven de visitante como a xente que vive actual en Galicia. Para demostrárvolo, comezarei explicándovos a nosa evidencia, extraída do INE, Instituto Nacional de Estadística, no que fala de que a actividade turística alcanzou os 184.002 millóns de euros grazas aos turistas, é dicir, o 12,3% do PIB en Galicia. As ramas características do turismo xeran 2,5 millóns de postos de traballo, o 11,6% do empleo total. E todo isto, recordo vos, señoras e señores, que é grazas aos turistas. O argumento. Moitas grazas. Damos comezo á segunda refutación de Orzas Parrots. Ben, vou a dar comezo á segunda refutación aos argumentos dados por o equipo contrario. Quero dicir que, se ben é certo que... Bueno, perdón. Quero dicir que eles din que non lle botan toda a culpa aos turistas, senón á xente que habita. Quero que me aclaredes eso. Botades a culpa a todos, non só aos turistas. Sí, vale, perfecto. Se ben é certo, eso se pode evitar. Con isto que quero promover o turismo local. Que a xente de aquí visite as súas propias terras e cada un quede no seu sitio. Que máis quero dicir? Que se eliminamos todo este turismo estranxeiro e non visitan as nosas terras e nos enfocámonos en visitar as nosas terras, todo isto poderíase eliminar. Por exemplo, se deixan de vir a tanta afluencia de alemáns, ingleses, franceses, o que sea, centrámonos os propios de aquí, os galegos, de centrarnos en visitar as nosas terras, que son moi ricas en patrimonio cultural. Eliminaríamos todos esos problemas cos lixos, xa que non habería quen, aparte dos propios habitantes dese lixo. Evitaríamos moitos problemas de perda de cultura, xa que así
nós convivimos na nosa propia cultura, non hai nadie que interfira no desenvolvemento. Nada, iso. Tamén quería aclarar algo como cousas como que se nos pasaron, como non sei, o turismo barato, por exemplo, que se lle olvidou ao meu compañeiro. O turismo barato é unha moi mala forma de turismo, xa que este apenas consume e entón non aporta a economía galega. Entón, ao non aportar a economía galega, sobre o turismo barato, o único que veñen facer é ensuciar de lixo, contaminación acústica, etc. Porque, aparte, se o turismo barato non consumen, non aportan. É unha verdade que despois, o desplazamento da poboación local é que, co aumento da custo de vida, os propios galegos teñen que marchar da nosa nación. Estos galegos non teñen por que deixar de convivir nas súas terras por culpa de que xente estranxeira veña a molestar aquí. Que máis? Por certo, quería dar un claro énfasis en que se abole o comercio pequeno ou local, porque si é que é verdad que aporta a economía abrindo novos negocios, pero esos empleos non aportan para nada aos propios habitantes que xa están aí desde antes. Por qué? Porque, por exemplo, ti abres unha tienda de souvenirs, esos propios veciños non van a ir á tienda de souvenirs a comprar souvenirs. Entonces, tratas de eliminar cousas como supermercados, como, non sei, hospitais, por culpa de eso. Aporta a economía? Sí. Aporta a xente local? No. Entonces, eu creo que eso é un problema moi grande. Nada, eso, con eso dou por finalizado a miña segunda refutación. Un saúdo a todos e gracias por o vosso tempo e por escoitarme. Para rematar coas refus, ben e xallas. Hola de novo. Gostaríame comezar refutando algunhas das cousas que dixeron o equipo a favor, como que vos aferrades a que a cultura se ve afectada negativamente polos turistas. Por qué? Se os turistas veñen e adaptanse á nosa cultura e son os que lle dan visibilidade ao resto de sitios a que veñan a favorecer a nosa cultura, que a veñan visitar. ¿Sí? Consideras que un xaponés que ven igual unha semana a facer o camiño de Santiago adaptase positivamente á cultura? É dicir, se aprende o idioma, se aprende a convivir cos demais? Usted opina eso? Sobre a lingua, por suposto que non vai vir a aprender a lingua en unha semana, eso é evidente, sabémoslo todos, pero por suposto que ven xa ca mente ben mentalizado da gastronomía que temos aquí e de diferentes culturas propias que temos aquí. Sí. Entonces me estás dando razón, verdade? Por suposto que non, porque vos estáis a decir que afectan negativamente. En que afecta negativamente? En que hai, por exemplo, unha forma de cultura. Entón, se é unha forma de cultura e estes non aprenden, non se poden comunicar cos seus residentes. Volvoche a repetir. O que vostede dixo antes foi que afectaba negativamente porque trae as súas culturas. O que fai que a nosa cultura se modifique. É o que vostede dixo antes. Eu non estou cambiando as túas palabras. Despois tamén falou da tenda de souvenirs. Pero non nomeu que esa familia está a gañar diñeiro grazas aos turistas que van aí. Se os turistas non chegan a vir, esa familia non estaría gañando diñeiro. E falou vostede de que o xaponés ven a facer o camiño de Santiago. Moi ben, pero
O Camiño de Santiago tamén é parte da nosa cultura, estálle dando importancia, estálle dando a coñecer, porque seguro que ese xaponés lle gustou e o vai seguir difundindo pola súa familia e demais. Sí. Quería refutar o argumento de antes, bueno, refutar, quería che facer máis ben unha pregunta en modo de refutación tamén, que mencionaches o da familia, de que unha familia está a gañar diñeiro grazas ao que ven sendo esos comercios. Pero vostede sacrificaría todos os veciños por culpa do Orde. Gostaríame continuar co noso terceiro argumento cultural. A chegada dos visitantes, dos turistas, permite dar a coñecer a nosa lingua, as tradicións e o patrimonio histórico, reforzando a identidade da nosa rexión. O Camiño de Santiago, as festas populares, a nosa música tradicional e a nosa gastronomía son algúns dos principais atractivos que permiten manter vivas as nosas expresións culturais propias. O contacto entre turistas e residentes favorece o intercambio cultural, facendo que a nosa cultura e a nosa lingua propia se dé a coñecer. O turismo, lonxe de supoñer unha ameaza para a identidade local, é unha ferramenta clave para a súa difusión e fortalecemento. Neste argumento vou falar de James Rose, un pianista británico, o que lle é fiel a Galicia ano tras ano. Gustoulle tanto Galicia que aprendeu a nosa lingua propia, o galego. Entón, volveremos a recordar a nosa tese, o de fora axuda no de dentro. E volvamos ao inicio da miña intervención, onde vos comentei que os turistas son os causantes de miles e miles de problemas en Galicia. Ahora, eu pregúntovos, de verdade vedes que iso sexa así? Todos que estamos aquí estamos a pensar na mesma resposta, xa que a resposta está clara. A masificación turística non é un problema en Galicia. Moitas gracias. Carlos, un camareiro de Malpica, non gaña moitos cartos ao longo do ano, pero cando chega o verán e con el os turistas, iso cambia. Moi bons días a todos e a todas, eu son Sofía Sandiantelo e son a conclusora en contra do equipo do IES Terra de Sallas 1. A nosa tese é a seguinte: o de fora axuda ao de dentro. E esta tese reforzámola cos nosos tres argumentos. O primeiro argumento de actualidade, no cal dixemos que actualmente o turismo en Galicia experimentou un crecemento nos últimos anos, pero este crecemento non chegou a considerarse masificación, xa que é un turismo sostible. Dixéstedesnos que neste segundo argumento refutástedesnos e dixestes que a man de obra é temporal e que os traballos son remunerados e pésimos. Pero grazas ao turismo, moitos dos traballadores hai máis traballos e, polo tanto, máis xente pode traballar e gañar cartos. No segundo argumento económico. A economía en Galicia está en crecemento, pero non chega a tales niveis como para xerar efectos negativos, senón todo o contrario, xa que, como dixemos anteriormente, crea emprego é unha fonte de ingresos clave. É o noso terceiro argumento cultural. O turismo impacta moi positivamente na perspectiva cultural, xa que axuda na difusión e na recuperación do patrimonio. Nos vosos dous argumentos, o primeiro era de actualidade, no cal dixéstedes que nos últimos anos viñan milleiros de turistas e Galicia masificábase. Pero actualmente a miña compañera Alba refutouvos e dixovos que actualmente non está masificada e ensinovos unha gráfica na cal se vía perfectamente que Galicia non estaba para nada masificada. No segundo argumento, decíades que hai moitos descoidos do patrimonio, pero todo o contrario, xa que grazas a que hai turismo,
ingresanse moitos cartos para mellorar estas infraestructuras e que non haya descoidos. E non podedes, por certo, non podedes demostrar os vosos argumentos xa que non hai evidencias moi rigurosas. Con isto, volvereivos a repetir a miña tese, a nosa tese. O de fora axuda ao de dentro. E grazas polo que, grazas ao turismo, Carlos pode ter cartos abondos para ir hasta de vacacións coa súa familia. Moitas grazas. E xa para rematar o debate, por as partes. Bueno, son Arón e vou a facer a conclusión do noso equipo. Quería comenzar co que os turistas sigan, fannos que se perdan as nosas tradicións, as nosas culturas. É un exemplo moi claro, pode ser o do Nadal, porque podese ver que tiñamos unha figura aquí moi famosa en Galicia, que era o apalpador, que foise cambiando por Papá Noel. Eso pode ser un exemplo bastante claro da nosa perda de cultural que cambiamos por outras. Tamén quería decir que o turismo pode xerar traballos, pero xera traballos precarios e de tempada. Isto fai que nesas tempadas de turismo baixo estes traballos haiga despidos masivos, facendo que o paro aumente esta xente que sin traballar. Tamén quería decir que os turistas fan que moitos comercios, moitos comercios locais se perdan e créanse moitos comercios turísticos, facendo así que moita xente teña que desplazarse moito máis do que se desplazaba antigamente para ir a facer algo tan simple como a compra. Aquí temos un exemplo que está bastante relacionado con o noso colexio. É unha señora maior que vive na zona bella de Santiago, que antigamente tiña un supermercado do lado da súa casa, que foi reemplazado por unha tenda de souvenirs. Esta señora, que ten actualmente 80 anos, ten que desplazarse casi 15 minutos andando a pé hasta o único Freud que hai na zona bella. Eso creo que non dá moi boas vibras do turismo. Tamén, al final, moitos turistas, como dixemos antes, veñen e fan turismo de mochila, non se quedan en hoteles ou en estais, que eso fai que non se xeneren ingresos na localidade e se crea lixo sen pérdida, sen ganancias. Eu creo que eso é a nosa conclusión, por eso así termina a nosa conclusión. Moitas gracias pola súa atención. Muchas gracias.